nais e de pais de alumnos do Concello de Canido, digo ben, non? Que por aquí era un deles, un e unha, non? Que son José e Marta, e que, bueno, logo nos comentarán despois, que tiveron a idea de facer esta exposición fotográfica que logo veredes para traballar o tema da educación, da coeducación, de unha forma un pouco distinta. Non porque é unha boa idea, está moi ben. Pero, bueno, a verdade é que o CPR e a Centro de Formación e Recursos está pensado para estudar a formación do profesorado. Entón, pensamos que era unha boa idea para a formación do profesorado. Ademais de ser unha boa idea para disfrutar da exposición e de que se traballe con os alumnos, que podría formar o profesorado. Esta exposición nace inicialmente no Consello Escolar do Concello de Canido, vinculada sobre todo a celebración do Día da Muller e demais. Eu son enxeñeira industrial, traballo nun entorno moi masculinizado e no meu entorno laboral permanentemente vexo pois a situación que vivimos as mulleres polo feito de serlo, simplemente, non? Donde se presupón que hai certas características que non cumplimos, que os homes sí, e viceversa. A mí me ocurriuseme facer un xogo, inicialmente só para o noso cole, pois seleccionando unha serie de profesionais que tivesen profesións moi vinculadas a outro sexo e facer un xogo cos nenos pois que identificasen cada persoa coa súa profesión e que eles mesmos se desen conta pois de que a veces as apariencias engañan. Comentei yo a José que se embarca en todo o que se lle pide e, bueno, aí entre os dous pois empezamos a localizar profesionais, a ver un pouco como podíamos facelo. José puxose en contacto con Leixa, con José Antonio e aí, bum, estoupou todo e de repente nos ofreceron entre José Antonio, Sordo, pois que isto fose un pouco máis amplo, non? Que poder chegar non só a noso cole, sino a outros e ampliar un pouco esta pequena actividade que en principio era simplemente un xogo a facer algo pois, de máis envergadura. Contactaron con Laura e con Malai e ao final eles conseguiron esta increíble actividade que a min a verdade que ainda non o creo moi ben que este aquí falando aos avós e que haxa todo este material que, bueno, xa veredes o que fixeron en Atios como proba piloto. A verdade é que, bueno, eu non o pensei, eu creo que José tampouco, cando iniciamos isto, que isto poidese ter tanta repercusión e que poidésemos sacar tantas cousas positivas. É alucinante, o sea, dar con vos traballadores, con xente profesional, implicada, xenerosa, é alucinante. E eu só vos pediría a aqueles que o levedes a cabo no vosso cole, que impliquedes as familias, que pagades que as familias estemos aí, que vexamos o traballo e que sexamos conscientes de verdade da repercusión que teña ás veces o que transmitimos aos nenos e ás nenas, que a veces na casa non somos todo igualitarios que deberíamos. Entón, vos agradecería se o levades a cabo, pois eso, que saquedes todo o partido que poidades, que en Atios xa vimos que se pode sacar moito, e que intentedes involucrar o máximo posible as familias para que a nos tamén nos chegue todo o traballo que facedes. E nada máis, aquí, se José quere aportar algo. Yo simplemente, bueno, hice un trabajo fotográfico y bueno, me estoy muy contento de haberme encontrado con profesionales que hacen que este proyecto vaya para arriba, ¿no? De esta manera. Ella y yo íbamos a hacer algo muy sencillito, muy básico para el cole de nuestros hijos y al final esto se convirtió en algo que puede llegar a mucha más gente, ¿no? Y una vez que nuestro trabajo está hecho, pues está en vuestras manos para que le deis la mayor difusión y nada, quería agradecer sobre todo la entrega de profesionales que no tenían por qué dedicar todo el tiempo y todo el esfuerzo que dedicaron, que sí, yo creo que se salieron un poco de lo que es su trabajo más diario, ¿no? Y agradecerles a ellos el esfuerzo y espero que vosotros pues continuéis la cadena, que es un poco la idea que a nosotros nos gustaría llevar, ¿no?
y dejarnos a los profesionales que hagan su trabajo. Mi misión aquí fue plasmar físicamente la idea y el trabajo de José con las fólicas. Soy un poco responsable de que tenga esta apariencia, de la estética, del montaje, bueno, no el montaje físico, sino los carteles, los paneles, de cómo hacer todo eso. Lo que pasa es que, como dicen ellos, se me fue un poco de las manos. Cuando José contacta conmigo, se trataba de imprimir unas fotografías, sin más, y eso fue creciendo hasta, bueno, ahora estamos en una primera prueba de maquetación del trabajo que hicieron ellas. Todavía faltan las imágenes porque todavía no tenemos el material, es decir, estamos en mitad del proceso, vamos a seguir trabajando en ella. Estamos preparando porque el montaje de esta exposición, tanto en el Carvalho Calero como aquí, pues es laborioso, es costoso y bueno, dificultades técnicas. Entonces, la idea inicial de que se moviera rápido y ágil por todos los institutos, igual el montaje grande es complicado, incluso para tener espacio físico para colocarlo. Y entonces hemos trabajado en otra propuesta más pequeña de llevarse puesta, ¿vale? En la que tendríamos los mismos paneles, todos los paneles que os podéis encontrar ahí, con las fotos vestidos de calle, las fotos vestidos de uniforme. Hay un matiz, tenemos frases cortas donde describen la profesión. Hemos pensado bueno, ellos han pensado en niños pequeños, muy pequeñitos, incluso niños de la ESO o de FP básica. Entonces hemos jugado con frases que para niños pequeños no iban a comprender, entonces las hemos acortado y hemos puesto, pues soy conductor de autobús o conductora de autobús por esto y por esto. Entonces tenemos esas dos modalidades, frases largas y frases cortas, todas las fotos, todos los paneles, un DVD recopilando todo este material para que quiera trabajarlo de manera audiovisual en clase o que quiera imprimirse su propia copia para trabajarla en su instituto. Y todo esto metido en una carpetilla que pretendemos ofrecer al colegio que lo quiera tener en propiedad por el módico precio del material, 50 euros, se llevaría el paquete y se quedaría la copia en propiedad. De todos modos, con el CEFORE hemos hecho media docena de copias que serán las que empezarán a repartirse por los centros. Y nada más, que el trabajo no está terminado ni mucho menos, esperamos vuestras aportaciones, ideas y sugerencias para en maquetaciones posteriores añadir todo lo que vayáis sugiriendo. Os dejo con ellos. Vamos a contar un pouco a proposta didáctica que xurde desta idea, que a mí, desde logo, desde o principio me pareceu que era unha auténtica pasada. Eu, pois, bueno, que seguro que moitos de vos xa me sabedes aí moi relacionada co currículum, coas tarefas e con todas estas cousas, pois enseguida vimos que isto que tiña moitísimo partido. A idea é que neste DVD que vai ir adxunto a toda a exposición didáctica, que o profesorado conte con todos os recursos necesarios para poder levarlo á aula, pero sobre todo tamén eu penso que sería unha boa forma de iniciar o traballo con tarefas dunha forma moi sinxela, porque sei que hai moitísimos claustros que queren, pero que moitas veces non saben como facelo, que lles asusta, que lles abruma. Pois ben, eu penso que este é un exemplo excelente de como podemos empezar a traballar un tema tremendamente importante e que, ademais, como veredes, nos vinculamos perfectísimamente o currículum, os estándares das distintas áreas e dos distintos niveis, e que ten, ademais, un fundamento curricular importante. Isto nos pensamos que a igualdade non pode quedar, non para facer de forma anecdótica un día, senón que ten que estar integrada, non, no que facer diario das nosas aulas. Entón, bueno, a ver se fomos capaces de sintetizar un pouco este traballo e un pouco a experiencia que levamos no meu cole, vale? No meu centro en Apios, en Valdoviño. Mirade, o primeiro que puxemos nesta proposta didáctica, que como vos digo, vais a ter tanto en soporte de papel como en soporte digital, pois, bueno, unha presentación do proxecto, que é un pouco que acabamos de ver aquí, a historia de
de todo isto. E dende logo, o que decía Marta, a mí me parece que é fundamental. Non só que necesitamos e o que precisamos é que este proxecto chegue non solamente ao profesorado, que por suposto vos sodes a peza clave, porque sen vos non pode chegar a ningún sitio, pero é fundamental que chegue ao alumnado e que chegue ás familias. Veredes como, por exemplo, no meu nivel, na miña aula, as familias participaron activamente nesta proposta e dende logo, como logo veredes, pois foi todo un éxito. Entón, bueno, nos definimos un pouco os objetivos fundamentais que pensamos que teñen que estar sempre presentes dende o principio e describimos a tarefa. Sabedes que as tarefas están lógicamente basadas ou centradas nun produto social relevante. O que tamén temos claro é que este proxecto está nacendo. Eu penso que ten tanto potencial que probablemente vaya madurando e vaya evolucionando a medida que vaya pasando polos vosos centros. En Atios, que no primeiro no que se desenvolve, pois nos pensamos primeiro que xa a participación na exposición e sobre todo nese xogo que para eles que resulta super atractivo, xa o veredes, pois que iba a ser tremendamente motivador, pero o que plantexamos foi que todo o centro participara nunha segunda exposición en relación coa igualdade que iba a estar aberta a todas as familias e na que todo o alumnado iba a participar, como logo veredes. Como ben sabedes, unha tarefa ten que estar secuenciada nunha serie de actividades e de exercicios que ten que estar avaliada. Pois todo iso o tedes perfectamente desenvolto nesta proposta didáctica e ademais para cada unha das etapas e dos distintos institutos, temos profes de FP, temos un asesor do CCR e eu creo que o traballo é bo precisamente por eso, porque xunta e acumula un montón de propostas distintas. Vale. Logo despois, na proposta curricular, o que tedes é algo que para min é moi importante, é o tema da avaliación. Mirade, o que non se avalía é como se non existira. Eu o teño claro. Sobre todo no tema das competencias, que é o tema que nos ocupa, porque isto son competencias para a vida. Toda a parte metodolóxica que penso que quedou moi clara, se non abrirá posibilidades que saen deste proxecto penso que con moitas propostas diferentes, desde facer debates. O problema que temos en secundaria moitas veces é que a diferencia de primaria, onde un mestre ten varias horas seguidas cun grupo, aquí estamos constantemente entrando e saindo períodos de 45-50 minutos entre que se sentan e tal, entón eso dificulta un pouco o traballo, pero hai unha materia que se chama agora na 11 Alternativa a Religión, que ten un nome de valores éticos, no que podría encaixar perfectamente, e despois en calquera das materias, porque todas temos estándares referidos a un tema tan importante, non solamente tan importante, senón que sabedes que queda moitísimo por facer. A adolescencia é unha etapa onde xa os nenos xa non teñen esa espontaneidade que teñen os pequenos, moitas veces ocultan o que realmente pensan, pero se arrastran a maior parte dos problemas que vemos nos telediarios e que rematan moitas veces con eses problemas graves. Na adolescencia hai que desbotar moitísimos prexuizos, hai casos xa clarísimos de violencia de xénero, é dicir, é moi urxente traballar desde a etapa educativa da secundaria e tamén do bacharelato este tipo de temas. O xogo vale para calquera porque vale para os adultos e todos podemos pasarlo ben intentando emparellar a ver quen é o fontaneiro ou fontaneira, e despois sí que dá para moitísimas posibilidades que penso que eu estou aquí un pouco por animarvos a ensaiar. Eu ainda non o fixo porque a única que o puxo en práctica foi Laura, para ensaiar nos nosos centros, e penso que van a salir posibilidades moi variadas que tamén, digo como Laura, que van a enriquecer este proxecto. Non vos quero cansar porque además tedes outra reunión, entón simplemente decir que eu vou facer o meu ensaio, farei as aportacións a este grupo de traballo, e si quería agradecer a todos e sobre todo marcar a importancia que ten esta colaboración entre diferentes pais, profesores de primaria, profesores de secundaria, CFR, un centro que coas súas prácticas, coas prácticas dos alumnos, fai este material tan maravilloso que veredes que ten unha presentación impecable, que a verdade é que os alumnos de Leixa traballan moi ben, de razonado. De secundaria poden ser moitísimas cousas, se me ocurre sobre todo debates, análise da muller, do papel da muller e do home na publicidade, películas, análise de películas, xa traballos máis intelectuais que permitan redactar, que permitan falar en público, así que todas as linguas estarían interesadas en, penso eu, que levar a cabo este proxecto, non quero aburrirvos máis. Así que tedes outra reunión, non? As linguas, a economía... Sí.
É prácticamente extensible. É durísima, porque se pode dar un foco económico, se pode dar cálculo entre as matemáticas xa... Se pode facer estadísticas en tecnoloxía, de a ver cantos se puxeron de bombeiro a este que te pinta de bombeiro. Bueno, pois, que lógicamente xa relatamos,